nos estamos preparados para calquer data que poña sobre a mesa, porque evidentemente somos unha forza política e vimos de estar en contacto directo nunha campaña como foron estas segundas xerais coa cidadanía de Ourense e estamos en disposición de volver a solicitar a súa confianza, e máxime tratándose dunhas eleccións autonómicas e tratándose dun candidato como Alberto Núñez. Da candidatura autonómica de Ourense pois será cousa de menos de un minuto entre a conversa que teñamos no seu momento e a proposta que faga o Comité Electoral. Xa foi no ano 12, sen dúbida foi a candidatura das 4 provincias que máis rápido se conformou, e neste momento pois tampouco. El dixo que había que apostar, e eu tamén estou no certo, por confirmar ou confiar que non haxa un proceso de renovación brutal, por canto estamos a falar de candidaturas que obtiveron maioría absoluta, non estamos a falar de candidaturas que responden a outro tipo de movimentos políticos, e eu creo que, bueno, que serán suficientemente representativos de Ourense, e por esa razón terán a confianza maioritaria de Ourense.